Supoño que por todo o traballo feito, non pola viaxe a California, claro. Contádenos, a ver, recordádenos, que é, digamos que un reto no que traballan rapaces e rapazas de todo o mundo e vos comezades a partir dun problema, se plantexa un problema, non, Cristina? Cal era o problema? Este ano era intentar axudar as persoas que exploran os océanos. Que exploran os océanos? Sí. Vale, e cales son os maiores problemas que teñen? Pois nos contactamos cun equipo de mergulladoras e elas dixéronnos que os maiores problemas que teñen debaixo do mar é comunicarse, a baixa visibilidade, e entonces aí intentamos mesturar pois un sistema de comunicación que non necesite verse a unha a outra. Debaixo do mar non chega a wifi. Non. E moitas veces, pois sobre todo nas rías galegas, pois hai unha serie de fenómenos que se chaman os afloramentos costeiros que reducen moito a visibilidade, incluso a 1 metro de distancia pois non ves a túa compañeira. E este proxecto é o que vai competir en California con outros proxectos co mismo problema. O problema sí, pero bueno, as solucións poden ser efectivamente. E vos sabedes algo dos outros proxectos ou non Nada. Sabemos contra os que competimos ata o de agora, a nivel local e a nivel estatal, pero dos que nos imos a topar. Investigar, porque se alguén nos está vendo agora tamén está vendo o vos. Tamén é verdad, bueno. Estarán por hora de promoción tamén. Sí. Que é iso que tes ti na cabeza? Estes son os lentes para bucear, as gafas de mergullar, non? Sí. Que aí, Ateneo, entendo que se teño algún problema debaixo do mar e ti me queres comunicar algo, podesmo comunicar por aquí, non? Sí. Por exemplo? Pois, se estás moi leixos tamén, sáltate o aviso de que o teu compañero está moi alonxado. Tamén podes mandar un mensaxe de peligro. E el veo nas gafas, non? Sí. Pero isto, para antes que vaya desde California, mírame isto, porque isto ahora doullín me aparece un mensaxe aquí. Estará apagado. Yo non te pilas, isto pasa igual. Hai que darlle o botón de enviar. Estaría, digo eu, vayades a California ahora sin pilas. Sí, esa foi unha das melloras que fixeron, porque... Hai que darlle a pulsar e enviar. Efectivamente, as mergulladoras dixéronnos que pode ser que lle deas sin querer ou que te choques contra algo, entonces fixeron como unha dobre seguridade. Espérate que isto ahora puxen a seu algo estropeía. Pagaría o algo aquí? No, apaguei nuevo, verdad? A ver, ahora... Bueno, ahora si non funciona, tú di que funciona igual. Funciona que... Muitísimo. De momento non vexo nada, pero imos ir traballando niso. Antes sí, Raquel probaba... E agora vexo. Agora vexo. Guai, pero isto... Claro, pero isto... Eu teño miopía, estas cousas é complicado así, verdad? Pero sería unhas gafas de realidade aumentada. Vale. Agora o collo. Vale. E tamén tens que pasar unha fase de proba de a que metros pode funcionar ou non, como se pode testear? Non, o sea, por requisito non temos... Mostrades o proxecto, non? Sí, o prototipo, é un prototipo, sí. Que despois, se chega ao sitio, desarrollarías, entendo, non? Claro, efectivamente. Nós o que temos ali son 5 minutos diante dun xurado e eles o que teñen que preparar pois é a mellor forma de vendelo. Entonces, pois todo o que desarrollaron e levan traballando desde outubro, pois en verdade, resumilo en 5 minutos. É que un podría pensar que agora que a inteligencia artificial ela xa vai solucionar todos os problemas, pero digo xa ti como profesora, entendo que tamén un podía pensar, bueno, agora xa a inteligencia artificial vai facer todo e tal, pero entendo que vai haber que saber como se enfrontan os problemas. Efectivamente, a inteligencia artificial é unha ferramenta que nos podemos utilizar e que eles están aprendendo a utilizar, pero temos que saber utilizala, non é solución da nosa vida. E sobre todo, eso, como te enfrentas a un problema, como pensa a túa cabeza, non? Sí. Ao final son os rapaces e as persoas que teñen que atopar esa solución. É moito traballo isto, non? Di que sí, bueno, sí. Canto tempo levades? Son moitas horas. Moitos meses de traballo, sobre todo na parte de robótica e tamén no proxecto, pero algúns meses... Pero fora de clase ou na clase tamén? Sí, fora de clase. Non, fora de clase, somos unha academia. Claro. Son extraescolares. Tens que estudiar igual, tens que... Efectivamente, Quer dicir, que tú tens que facer a tua actividade académica igual, e a parte de ir do cole a practicar co robot. Aquí temos o futuro tecnolóxico, estes 6 rapaces e rapazas, bueno, son 8, que os pudieron vir 6 aquí ao plató do que anda aí, e imos agora, falábamos de diferentes problemas, e é o que vos van poñer, entendo, en California, pois neste certame, e un deles creo que van por fases, non tedes que demostrar, con todo isto que temos aquí, isto que son robots. Eso, bueno, son as misións realizan os robots. Vale, pero hai robots aquí, feitos con Lego. O sea, un robot. Este robot, sí. Aquí. E ten diferentes misións. Funciona mediante os accesorios que ten diferentes nomes. Por exemplo, ese chamase a balea. Toma. E isto ten que fazer el só?
nós temos que programar antes. E teñen hai que demostrarlo en 2 minutos e medio, non? Efectivamente, sí. Nos preparamos un pouco antes de ir a California. Sí, facemos unha proba aquí. Porque isto que pasa? Se teñen que velo, pero hai que contalo tamén. Dentro deses 5 minutos de presentación hai 5 minutos para expor o proxecto e 5 minutos para expor o deseño do robot. Pero despois o robot tamén ten como un desenvolvemento que é o xogo do robot. E hai como varias rondas, compítese, pois agora mesmo este sería a metade do tapete e habería outra metade para outro equipo. Compítese como, non contra, pero á vez. Vale. Pois aquí outro equipo non temos, quixemos facer hoxe nós un equipo no que anda aí de robótica, pero non fomos capaces, así que imos competir contra o crono, temos 2 minutos, ou 2 minutos e medio, e vemos o que é capaz de facer a balea. Sí? Veña. Chamábase así o robot, non? A balea. A ver. Dalle. Vale. Veña. Aí. Que me conta o que ten que facer agora? Cristina. Aí está recollendo os kriles. Os kriles despois, se entran na boca da balea, son 10 puntos cada kril. Ahora recolleu unha mostra, por exemplo, eso branco que leva aí colgando, ahora recollerá outra. Son como diferentes mostras, pois solo por recollelas xa dá 10 puntos. Despois por deixalas dentro do barco, pois darían outros 10, por exemplo. E simultaneamente estaría competindo outro equipo, sí. Pero entrou en boxes ahora. Claro, eles solo poden tocar cando está dentro de casa. Vale. Tanto deste lado como deste. Aí poden manipular, poden cambiar a programación, cambiar o programa xa está dentro do robot, en verdade. Vale. O sea, que aquí é como se xa estar venido, unha vez que metiche o programa dentro. Efectivamente, o robot ten que ser totalmente autónomo. De feito, se o tocasen agora mesmo, que quitaríase yo que se chama unha ficha de precisión, e recolleu o tridente, que sería outra das mostras. É que espectacular, porque realmente parece que está sendo teledirixido, pero non. E parece que non fai nada, pero en verdade son líneas de código inmensas e moitos meses de proba e error. Vale. E que vai facer agora? Agora vai levantar ese, árbore de coral, recoller o buzo, que o ten que depositar na... non saliu. Que o ten que depositar aí, o buzo. Que fuerte. Temos como un libro de regras e dentro dese libro de reglas pois dinche os puntos que se consiguen, pero claro, Claro, que me parece espectacular como se fai a composición de espacio. Claro, ao final tamén temos que ter en conta que é un robot feito con pezas de Lego, que é un xoguete, non deixa de ser un xoguete, entonces... Pero unha das características que vos piden, non ou non? É un requisito indispensable, sí, igual como que solo teña 4 motores como máximo, etcétera. Sí, acotar un pouco, Pero claro, ao final é eso, son pezas de xoguete que teñen a súa holgura, entonces non sempre saen as cousas igual. Agora mesmo, está salindo bastante ben, a verdade. Claro, en California non vos poden ter meras máis neste momento. No, a ver, teñen 3 rondas tamén, é verdade. Vale. O sea, contase a ronda con maior puntuación. Igual van ganar os chinos, igual. Pero sí, pode ser. Sí ou non, chegar os chinos e van a ver, va. Claro, haberá moita xente que diga, pois os meus netos, os meus fillos, os meus sobriños, vexos o mellor indo a fútbol, a patinaxe, a calquera outra actividade, a música. Por que robótica? Si é algo que lles gusta, en verdade as novas tecnoloxías, iba a decir son o futuro, pero non, son o presente. Van a estar todo, na vida na nosa vida xa está, pero na vida dos rapaces van a estar... que pasou? Estou aí trabando porque non pasa nada. Tú dalle pa diante, nos facemos así no que anda aí, non nos salen as cousas, pero llevamos pa diante igual. A mesa leva unhas paredes, entonces eles utilizan as paredes para alinearse, e entonces aquí, as cousas do directo, pois... Como aspiradores que vais só pola casa, non? Eso é, pero non pasa nada. Tampouco. Pois fantástico. Eu, dende logo, que visto isto e sobre todo a proxección que teñen estes rapaces e esa viaxe dunha semana, non, a California que tedes... Eso é, sí. Unha semana e traballades 2 días, ali. Son tres. Venres, sábado e domingo, sí. Non ten que comer unhas hamburguesas aí. Sí, bastantes hamburguesas. Nós estamos moi orgullosos de vos, do seu traballo e sobre todo do interese, non? Que ao final é o que move todo, non? O máis importante é o grupo que formaron, que en verdade son como unha familia e o interés que poñan, non? E o nivel de implicación que teñen rapaces de 15 anos, que a verdade é que... Sí, a verdade que... A día de hoxe. Parabéns. E merece un aplauso, fan o que fan en California, tanto no tempo de traballo como no del